A charla de Javier Blanco Murcia vai-nos a falar dos gastos que nos ocasionan as coxeiras nos establos. Vai-nos enfocar con datos económicos, tanto directos como indirectos. Os directos poden ser os gastos de tratar a un animal no potro, de poñerlle unha venda ou un taco, a perda de leite que isto ocasiona a corto plazo, e datos indirectos, ou gastos indirectos máis ben, pois son todos aqueles que, como reducción da taxa de preñez, aumento de días en leite, aumento de taxa de reposición nos establos con moitos problemas porais. Todos aqueles que queirades saber máis información sobre Javier Blanco, sobre podoloxía, tedes que asistir ás charlas de Seragro, que serán na Facultade Veterinaria de Lugo, o día 8 e o 9 de novembro.